Fisioterapia na UCI. Ninguén quere estar enfermo, ninguén quere ir ao hospital, ninguén quere estar ingresado na UCI. Pero se fose o caso, é interesante que saibas algunhas cousas. Primeiro de todo, intenta estar tranquilo. Vante atender uns profesionais que o darán todo para que te sintas ben e mellore a túa saúde. É importante que describas os síntomas. Se tes dor, fatiga, sensación de falta de aire. Non te retires o pulsioxímetro, ese aparello que mide como estás a aproveitar o oxíxeno. Se tes dificultades para respirar, pode que te poñan boca abaixo. Non é agradable, pero respirarás mellor, ten paciencia e segue todas as pautas. É probable que teñan que darte medicación para manterte dormido e garantir así a túa comodidade. Confía, tomaron a mellor decisión. Nuns días, cando estea indicado, te visitará un fisioterapeuta. Te axudará a cambiar de postura, a moverte e a mellorar a respiración. Pregunta as dúbidas que teñas, realiza os exercicios que te ensine e te sentirás mellor e menos fatigado. Verás que pronto volves a casa. Sabes que contar cun fisioterapeuta na UCI aforra como media ata 2 días de estancia nela. E se un día na UCI rolda os 1.500 euros, pois xa temos 3.000 euros. A fisioterapia acurta prazos de recuperación, aforrando gastos ao sistema sanitario. Dicímolo nós e así o din os números.